Moi boa tarde a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno do día 26 de marzo de 2026 co primeiro punto da orde do día, que sería dación de conta da liquidación do orzamento 2025. En relación a este asunto, simplemente decir que os datos douse conta no decreto ou na resolución do 12 de marzo con un resultado orzamentario de 1.427.629,60, un remanente líquido de tesorería de 3.032.635,95, con un superávit de 481.088,06 e con un período medio de pago correspondiente ao ano 2025 de 3,11 días. Cúmplese coa regla de gasto, cúmplese coa estabilidade orzamentaria e cúmplese con un superávit positivo. Por tanto, un exercicio que se cerrou sin subir impostos e dando uns datos moi positivos. Dáse conta ao Pleno. Punto número 2. Control da actividade dos restantes órganos da Corporación. Remitíronse os decretos correspondentes ao período que vai entre o día 2 de febreiro de 2026, o número 69, hasta o día 22 de marzo de 2026, o número 264. Teñen tamén os grupos. Apartado B, mocións. Dentro das mocións hai unha moción, creo que do Partido Socialista. Podes explicar, José Manuel, brevemente a urgencia, se te parece? Vale. Históricamente, Bergantiños leva loitando por unha ambulancia medicalizada hai máis de 25 anos, e tendo en conta a dispersión que ten a nosa comarca, donde a ambulancia máis próxima está na Coruña, que levaría uns 30 minutos chegar aquí a Bergantiños, e imaginémonos Coristanco, que ten unha poboación bastante dispersa, o tempo que lle leva chegar a Ribela, Cuns, donde sería moito maior que 30 minutos. Ante esta situación, as situacións de accidentes graves, urxencias médicas, infartos ou ictus, é evidente que canto antes poden ser atendidos con un equipamento que ten esta ambulancia medicalizada, é moito mellor. Daí a urxencia para que o Pleno poida debatir, poida acordar e solicitar unha ambulancia medicalizada para a nosa comarca, a Xunta de Galicia. Esa sería a urxencia. Comparto o espírito da moción. Creo que mañán vais a debatir unha na Diputación no mesmo sentido. Creo que hai, polo menos, certa sensibilidade co tema, por lo tanto, non solamente debatila, senón vamos a votar favorablemente ao seu debate, senón tamén se lle adianto o voto favorable á moción, pero a pretensión de que se conte cunha ambulancia medicalizada cerca da comarca, o máis cerca da comarca posible. Por tanto, se quero, José Manuel. Sí, paso a ler. A comarca de Bergantiños e Costa da Morte leva máis de 25 anos reclamando a dotación dunha ambulancia medicalizada de soporte vital avanzado, un recurso esencial para garantizar unha atención sanitaria urxente, rápida e de calidade nun territorio cunha elevada dispersión poboacional e con importantes distancias a hospitais de referencia. Na actualidade, a ambulancia medicalizada máis próxima sitúase na Coruña, o que implica tempos de resposta que poden superar os 30 minutos para chegar a Coristanco ante unha emerxencia grave. Este tempo de espera resulta especialmente preocupante en situacións críticas como infartos, ictus, accidentes graves ou paradas cardiorrespiratorias nas que cada minuto é determinante para a supervivencia. Compre lembrar que a Costa da Morte é unha comarca extensa, con actividades económicas relevantes vinculadas ao agro, mar, sector primario ou turismo, e con importantes fluxos de poboación estacional. Estas características incrementan a necesidade de reforzar os dispositivos de atención sanitaria urxente. A pesar das reiteradas demandas sociais e institucionais ao longo destes anos, Bergantiños segue sen contar con ambulancia medicalizada propia, o que evidencia unha carencia estrutural na planificación sanitaria do territorio.
Dotar a Coristanco e Bergantiños dunha ambulancia medicalizada non é un luxo, é unha cuestión de equidade e xusticia sanitaria. A ciudadanía do noso Concello e da comarca de Bergantiños paga os seus impostos do mesmo xeito que fan as grandes cidades e merece contar coas mesmas garantías ante unha emerxencia médica vital. Por iso, por todo o exposto, o Grupo Municipal somete a consideración do Pleno esta moción para que se adote o seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a dotar a comarca de Bergantiños dunha ambulancia medicalizada e soporte vital avanzado con base permanente na zona, garantizando unha cobertura axeitada para os concellos da nosa comarca. Dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galicia, conselleiro de Sanidade e todos os grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia. Remato, evidentemente, agradecendo a sensibilidade que todos debemos ter neste asunto e de que, dunha vez por todas, o noso Concello e a comarca de Bergantiños dispoña dun equipamento para emerxencias médicas. Gracias. Totalmente de acordo, tanto co contido como co fondo da cuestión, que na comarca de Bergantiños xa, independentemente dos localismos, de si ten que estar nun sitio ou noutro, eu creo que é fundamental que a comarca dispoña dese servicio de proximidade para atender esas urgencias. Así que un voto vai ser favorable. Cada vez que temos información da importancia que ten que aquela xente que ten que ser atendida o tempo conta, pois evidentemente canto máis se acercan os medios e cantos máis medios e máis capacitados estén, pois evidentemente iso irá en favor dos usuarios. Por lo tanto, xa digo, pareceme, ademais con casos que vimos recentemente, pareceme razonable e creo que debemos de facelo dunha forma unánime. Por lo tanto, xa digo, o voto favorable a esta moción para que a comarca e o territorio conte o máis cerca posible con un equipo desas características. Non sei se queres añadir algo máis. Pasamos, por lo tanto, a votar a moción presentada polo Partido Socialista en relación a que Bergantiños conte con unha ambulancia medicalizada con soporte vital avanzado. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao apartado de preguntas, rogos e preguntas. José Manuel, tes a palabra. Sí, moitas gracias. Teño un rogo e tres preguntas. O rogo é referente ás obras que se están a levar a cabo na Agualada, ca mellora nas aceras da vía principal, na comarcal 552, donde fixéronse obras, a señalización vial, as pinturas de carretera, agora mesmo están dando lugar a confusión entre veciños e os propios condutores, co cal, dentro do Partido Socialista, rogaríanoslle que ou se pinta o que son os carriles, diferenciando os actuais cos que novos que van a ser, ou, de todas maneiras, se iso vai tardar un tempo, pintar unhas liñas amarillas, porque agora mesmo os que van en dirección a Finisterre invaden parte do carril que deberían ocupar os vehículos que veñen hacia Coristán. En canto a preguntas, a primeira é referente a un decreto 77 do 2026, onde o Concello pagou unha factura por alquiler dun tractor e dunha desbrozadora. Entendo que o Concello de Coristanco ten ou conta con maquinaria como é un tractor e unha desbrozadora, o cal non entendemos como se usan fondos públicos para o mesmo menester. Así mesmo, na RPT hai unha plaza vacante de tractorista, por iso lle preguntamos
se nos podía explicar por que se alquilou esta maquinaria tendo o Concello pois en propiedade e quen manexou esta maquinaria. A segunda pregunta, dende setembro do 24 que non recibimos as actas das sesións plenarias, actas que xustifican pois unha obriga básica de transparencia, de funcionamento e de fiscalidade ao noso traballo, e gustaríanos saber cando pois imos ter esas actas para revisar e votar en pleno. A terceira pregunta é referente a unhas facturas respecto dunha, vamos a chamarlle contratación dunha empresa de comunicación donde non tivemos tampouco pois información ao respecto, e gustaríanos saber pois como se explica que se priorice a contratación ou o abono dun diñeiro público a unha empresa de comunicación cando pois había persoal propio que estaba desenrolando esas funcións. En que medida considera vostede que ese gasto mellora a vida dos veciños e das veciñas de Coristanco, ou se, pola contra, pois se utilizará esta empresa para beneficio partidista. Nada máis pola miña parte. Gracias. Boas tardes. Temos un par de preguntas. A primeira é como está o trámite da declaración de Enil da Lagoa de Alcaián e se hai algún proxecto de colaboración para a posta en valor dese espacio. A segunda pregunta é referente a Verdes, como vai o proxecto que se aprobou para un aparcamento, un aparcamento disuasorio, un pequeno mirador, unha actuación en Verdes. Nada máis. Pasamos a contestar as preguntas formuladas no pleno anterior. Había unha pregunta do Partido Socialista en relación ao obradoiro, que tuvo pouca participación, cal é o interés en firmar un obradoiro novo. Bueno, en primeiro lugar, eu quería agradecerlle a colaboración do Concello de Carballo e para que conte con Coristanco para que poidamos ter unha iniciativa deste tipo, sin Carballo como tractor, como locomotora, pois Coristanco evidentemente nunca podría ter nin participar dun obradoiro. Sería inviable, non? Os obradoiros son programas públicos de formación e emprego e os participantes reciben unha cualificación profesional. É importante porque hoxe sin unha cualificación profesional dificilmente entres a traballar en ningún lado. Pero aparte deso, desenvolven un traballo productivo en actividades que son de utilidade pública. Fórmanse, aprenden, pero fan cousas. E esas cousas, no caso do Concello de Coristanco, permitiron facer o peche perimetral en madeira do polideportivo, diverso mobiliario de locales sociales ou a pérgola do Museo da Pataca. Foron un traballo que, baixo o meu punto de vista, quedou para que a xente o disfruta e, sobre todo, as persoas de Coristanco que participaron dese obradoiro pois quedaron, eu creo que moi satisfeitas do traballo realizado, non a parte, xa digo, da capacitación e, por suposto, de haber cobrado tamén un soldo polo tempo de formación. Coristanco conta neste momento con en torno a 250 desempleados, polo que esta oferta de obradoiro constituye unha alternativa para a reorientación ao mercado laboral. A pretensión deste ano é seguir co obradoiro de carpintaría e tamén con unha posibilidade de servicios sociais para formar persoas que poden dedicarse á prestación de servicios sociais. En canto á participación, decir que os procesos son abertos e aí non podemos decir nada, simplemente que cando abre o período para que a xente se anote, evidentemente, quen teña interés
ten que anotarse, pero ponse a disposición, e despois, evidentemente, hai unha serie de criterios que, evidentemente, Coristanco e Carballo a xente compite, e en función desos criterios, evidentemente que son transparentes e públicos, pois elígense unha serie de persoas. Pero, bueno, en todo caso, eu digo que era algo que non había, o balance é moi positivo, o público, hai un público objetivo, no noso caso, máis de en torno a 250 personas que poderían formarse para reorientarse a algo que ten un moito interés profesional e bueno, de momento, se non lo aproban, pois vamos a continuar un ano máis. Había unha pregunta tamén do Partido Socialista en relación á vivienda, se había algunha iniciativa para rehabilitar viviendas abandonadas ou algunha instalación pública. O Concello conta en este momento con un proxecto para a rehabilitación da antigua caseta dos Lagoeiros, co objetivo de dedicala a unha vivenda de uso social, o sea, de que servicios sociales a teña a disposición para, eso, que falamos de si unha víctima de violencia, si unha familia que tuvo pois unha contingencia e necesita estar transitoriamente nunha vivenda, bueno, o que servicios sociales entenda. O investimento previsto no proxecto acada os 121.458,36 euros, dos que o Concello aporta vía orzamento 2026 56.548 e confiamos en que a Xunta nos aprobe unha subvención de 65.000. Unha vez teñamos a aprobación por parte da Xunta desos 65.000, teríamos os recursos para iniciar a licitación que confiamos, a licitación das obras, que confiamos se poida facer ao longo do segundo trimestre deste ano. Preguntaba tamén o Partido Socialista en relación á recollida da basura, á reciente reorganización, un pouco a periodicidade e ao nivel de a opinión en relación á prestación do servicio. Bueno, en relación á recollida da basura, decir que Coristanco avanzou notablemente na xestión dos residuos, e sobre todo na protección do medio ambiente, según se di nos informes de seguimiento de Sogama, por exemplo. Despois de campañas informativas promovidas polo Concello tamén, e o máis importante do compromiso dos veciños, houve unha evolución moi positiva nos hábitos de reciclaxe cun incremento moi notable na separación. Recordo que fai aproximadamente un ano dieronse 16 charras para as parroquias como consecuencia de eso e tamén da recolocación de contenedores e de suministrar composteiros e das campañas de concienciación, conseguiuse unha reducción do 6,59% da fracción resto do contenedor verde, o cal é un dato moi positivo porque Coristanco reduciu o contenedor verde un 6,59 cando a media de Galicia é un 0,17 positivo. Cando todo Galicia está gestionando peor, de media, Coristanco pois reduciu moitísimo o que vai no contenedor verde. Ao mesmo tempo, incrementouse o contenedor amarillo, a recollida en contenedor amarillo pasou a ter un incremento do 64% frente ao ano 24. Reducimos no verde, incrementamos o amarillo, cando en un 64%, cando a media de Sogama en Galicia foi un incremento do 2,75. O sea, a sensibilización e a concienciación dou resultado, un resultado moi positivo. Tamén, moi importante, o que pasou no contenedor azul, tanto a través do contenedor azul como do servicio de recollida porta a porta, que é algo que facemos sobre todo na parte comercial, que generan máis envase, tivemos un incremento tamén do 42%, do 25 frente ao 24. Son dato moi positivo, e no que atañe ao vídeo tamén se observou unha evolución moi destacable, xa que entre os anos 23 e 25 aumentouse un 27%, co cal todos os datos de xestión, todos os datos resultantes da xestión son ampliamente positivos. A iso temos que engadirlle que tiñamos identificados 14 puntos de vertidos incontrolados en pistas forestales, camiños públicos do municipio, e retiráronse máis de 77 toneladas de residuos de diferentes tipoloxías, destacando especialmente a madeira, voluminosos, ferro, aparellos eléctricos, electrónicos. Estos resultados, evidentemente,
tremendamente positivos son tamén produto da boa colaboración dos veciños e tamén do traballo que está facendo de ir mellorando, pois ir quitando verdes e poñendo amarillos, na medida que a xente che vai dicindo cada vez nos falta máis amarillo e menos verde, porque facemos unha mellor xestión. Nos próximos días vamos a recibir novos contenedores, que sería o que nos faltaba para poder implantar definitivamente aquel proxecto que había feito Ecoembes para poñer contenedores ou, sobre todo, zonas de reciclaxe en todos os espacios ou en todos os núcleos. Por lo tanto, creo que temos o convenio xa a firma, vanos a suministrar Ecoembes os contenedores que nos faltaban e aínda non tendo definitivamente implantado a infraestructura, os resultados son non positivos, senón extremadamente positivos. Había unha pregunta, non era común, porque o Partido Socialista fixo unha e o BNG fixo outra, pero era referida á antena de Brenlla e fundamentalmente falábase sobre o conocimiento do proxecto, a data de conocimiento do proxecto, as solucións alternativas, a información aos veciños, o beneficio económico para o Concello, un pouco en relación a eso, decir que o Concello recibe solicitud de comunicación previa o día 5 de diciembre de 2025. O día 5 de diciembre de 2025 entra a través do rexistro solicitud de comunicación previa. O técnico municipal requiere a empresa con data 30 de diciembre de 2025. Fai un requerimiento a empresa promotora con data 30 de diciembre. A solicitud dos veciños, o sea, os veciños solicitan aquí copia completa do expediente que ten o Concello, o cal se lle entrega en xaneiro de 2026. Os veciños entregóuselle o proxecto, a información complementaria que tiña o proxecto e tamén o requerimiento que lle fixo o técnico municipal. Desde o Concello falouse cas persoas interesadas ou con aquelas que mostraron interés en non menos de 5 ocasións. En algunhas delas, en presencia do técnico municipal ou incluso en presencia dos habilitados, fundamentalmente a secretaria. En relación ao beneficio económico, aclarar que se trata, según a legislación, de equipamentos básicos encamiñados á consecución de un fin de interese general. Estos son fins de interese xeral, co cal tan por encima do interés particular. É un matiz importante. Carecemos de competencias para ordenar cambios de ubicación ou condicionar iniciativas de xeito arbitrario. Falouse, en presencia tamén de unha persona de Brenlla, ca empresa, e esa persona quedou en que se recibía as alegacións, estaría disposta a contestarlle todas aquelas preocupacións ou aclarar todo aquilo que fora de interés por parte dos usuarios. Todas as alegacións que está recibindo ou das persoas que poden sentirse afectadas, todas as alegacións que estamos a recibir no Concello estánse a remitir á empresa para que a resolva. Son, baixo o meu punto de vista, son completamente extemporáneas, porque o período de alegacións era cando o promotor solicitou as autorizacións ou os informes sectoriais. En ese é un momento no que un ten que opoñerse nese período de audiencia pública. Ahora mesmo eu dame a impresión de que iso estamos fora de tempo. En relación co argumento, e eu quero señalar isto, non? En relación co argumento de, independientemente da legalidade, a obrigación de estar ao lado dos veciños e non da empresa, ou hai medidas para presionar, eu non vou a facer ningún calificativo porque é saltarse todos os principios e normas que eu creo que están regindo o Concello polo menos nos últimos anos. Aquí, afortunadamente, os políticos resolven o que propoñen os técnicos. Eu non se me ocurre resolver en contra dun informe técnico, dun informe jurídico, dun informe económico, porque sería de libro o incumplimiento legislativo. Por lo tanto, hai que estar do lado da lei e ás veces gustanos máis e ás veces gustanos menos, pero eu creo que hai que
hai que ser un pouco prudente en eso. Non compre recordar tamén que a competencia en materia de telecomunicacións é exclusiva da Administración Central do Estado, exclusiva. Concretamente do Ministerio de Transición Digital e Función Pública, que é quen autoriza e tamén quen vigila que se cumplan as emisións legais. As antenas emiten, polo que poden saber, radiacións non ionizantes que, segundo a Organización Mundial da Salud e outros organismos públicos, indican que non hai evidencia científica de que as emisións que estén por debaixo dos límites máximos, que é o caso, provoquen ningún daño para a saúde. Os límites de seguridade en España, según as recomendacións da OMS, pois están moi por debaixo e contan cun amplio marxen de seguridade. Iso explicoulle diante de min a veciños de Brenya, a responsable da operadora que está instalada a antena. E máis, iso de poñela lonxe das casas, que eu tampouco sabía, non sei se iso é así exactamente, pero foi o que oímos, canto máis lonxe, máis fuerte é a señal, canto máis cerca, máis atenuada está a señal, porque hai menos obstáculos, por tanto, a radiación, ou digamos as ondas, parece que son menores, digamos, con menos intensidade. O Concello, bueno, eu simplemente preguntei e tamén investiguei algo. Hai 69.000 antenas instaladas en España, aproximadamente. 69.000 antenas de telefonía. En colegios, en hospitales, en centros comerciales. E eu creo que non hai unha contestación, porque evidentemente isto xa pasou en moitos sitios antes, supoño que se miraría moito antes, e eu o que lle dixen foi: se nos traedes un solo principio técnico ou jurídico ao que agarrarnos desde o Concello, mañán. Ora, eu, se o meu técnico municipal fai un informe e se a secretaria, que está moi atenta a estes temas, pois non fai ninguna advertencia de que podíamos estar facendo algo máis, evidentemente eu non podo tomar unha decisión de paralizar ou para que non teño competencia, porque, entre outras cousas, a parte das responsabilidades nas que incurro ao momento, porque tan pronto toma esa decisión, estou incorrendo nunha responsabilidade, o Ayuntamento incurriría tamén nunha responsabilidade patrimonial, que automáticamente nos pedirían perjuicios, porque a ver quen somos nós, quero pensar, non? Quen somos nós para impedirlle a alguén que ten todas as autorizacións que faga ou que desenvolva unha actividade. Se hai algo que a nós se nos escapa, que, por favor, polo registro, se nos lo digan. Agora, estes actos administrativos, estas autorizacións, hai un contencioso administrativo, e se non, hai que facer o que se fixo no ámbito eólico. Un juez é quen de decir principio de precaución, principio do que sea, un juez pode facer valer todos esos. Aquí non, e moito menos, non tendo a competencia porque ven por unha comunicación previa, nin siquiera unha licencia. É unha comunicación previa. A nós comunícanos 15 días se estamos de acordo ben, e se non estamos de acordo tamén, porque unha vez pasan os 15 días, nós non temos nada que decir. E antes tampouco, porque fixamos un requerimento que creo que nin contestaron. Creo. Sí. Ah, contestou? Sí, pero quero dicir que, bueno, en o tema da antena, ojalá desde aquí se pudera facer algo ou tuveramos a competencia para exigirlle algo, sin crear un perjuicio ou cometer un delito a sabiendas, que é un pouco, isto foi moi falado por parte do técnico municipal, por parte da secretaria, falouse, non é unha cuestión de estar do lado dos veciños, ti tens que estar, eu creo que do lado, neste caso hai que ser riguroso, che guste máis ou che guste menos. Moi ben, pois nada máis, moitas gracias.